collelo e estar en Caurel. Hai máis de 120 e pico, 130 días ao longo dun ano. Íbamos, gravábamos, esperábamos pola tormenta, esperábamos polo granizo, esperábamos polos relámpagos, esperábamos por todo, pero a forma de que ese todo chegue, estando ali, a inspiración mellor que chegue cando se está traballando, a forza de insistir, non todos os días foron feira, hubo moitos días que estabas e non traías todo, pero hai días que foron tremendamente satisfactorios. A cronoloxía vai dada polo ano, pouco a pouco foise facendo. Manuel tiña todo o que el quería, transmitíanos ao resto do equipo, e así fomos facendo. Bueno, non sei se tides alguna pregunta ou alguna dúbida vos do que sexa, pois, na medida do que poida. Da impresión de que alguén, xa que é un asesoramento moi importante sobre antropológico. É dicir, dá impresión que a Cámara está facendo o papel dun antropólogo que está vendo como a vida, a cultura, o modo de vivir do Caurel se desarrolla de unha maneira natural. Está de observador. O sea, tanto es así que yo, por lo menos, como espectador de esta película, muchas veces me he olvidado que estoy en una película. Que estoy viendo casi la realidad del Caurel, la vida de antes y todo eso, e me parece estupendo. Un bo síntoma, moitísimas grazas, é algo que o director pretendeu en todo momento. Para nós, que xente como vostede nos diga estas sensacións, é a prova de que estamos dando na tecla. As xentes de Caurel, as persoas maiores, porque tuvemos asesoramento de catedráticos, do presidente de SOS Caurel, pero tamén o asesoramento dos homes, dos velliños, das velliñas, dos anciáns que están ali, que nos din que lles recorda o Caurel de antes, o Caurel de que non chega a civilización. O Caurel hai civilización, sí, porque sempre fomos civilizados, pero as carreteras chegaron fai pouco. Visuña, onde vivía Pepe, tiña unha pequena central eléctrica no río. Estuvo un pouquiño máis apartado que o resto de comarcas ou de rexións, tanto de Galicia como de España. Pero, sí, a intención era totalmente que a Cámara non estuvese. É un documental que, pese a ser largo, a ser casi unha longametraxe, nada foi ficcionado, as cousas pasaban, a tormenta chegaba, todo iba acontecendo, non o que facíamos esperar. En ningún momento se ficcionou, e o único que se fixo é, sobre todo, aí Manuel leva 10 anos en Caurel, traballando máis de 10 anos, iba co seu avó cando era pequeno. Manuel ten 40 anos, imaginadevos o tempo que leva, e bueno, toda ese compadreo, esa amizade, e agora emocionamos ver a Pepe co cesto, todo chegan a ser parte dos nosos amigos ou da nosa familia, como quera decir. Eso, sin dúbida, foi a clave para que a Cámara se mimetizase con eles e deixase de ser un factor externo para ser parte da historia, sin dúbida. Gracias. Non sei se tides alguna pregunta máis. Sí. Eu quería preguntarte sobre o final. Mostrar esa beleza e na parte do final, esa imaxe na mina que é que é un sitio que me encanta. Entón, tiñades pensado xa desde o principio ese final, traballastes tiñades outras alternativas? Digo, porque vense imaxes e dicen na zona do Caurel, coa asociación Fonte do Miragre, con todo o movimento social que teñen, e a parte de esperanza, no sentido de, bueno, seguimos adiante, temos alternativas de agricultura, de cultura, bueno, veamos a o resto da Galicia que a festa nuestra esa castaña xunta se siente de toda Galicia. E
y sin embargo ese final que se encolle o corazón. Quizáis sea un final duro. A xente de Caurel, unha das cousas que máis, sen dúbida, sobrecolleu o corazón foi que eles decían que se realmente había un peligro, se realmente a viabilidade de Caurel das súas xentes se estaba en perigo. Nos non, durante todo o documental, non se intenta influir hacia un lado ou hacia outro. Evidentemente ten un corte, como ten todo, pero intentamos que o espectador vexa. O final do documental é o primeiro ano de vida de Clara, estaba marcado, era o seu cumpleanos, tuvemos a sorte de que ainda por riba comenzou a andar, o cal xa foi perfecto. Anduvo por si sola, o día do seu cumpleanos, foi completamente certo. Bueno, o final é duro, é impactante, é algo que queríamos que fora unha sensación que se transmitise, pero lexos de ser un final malo, empeza na mina, empezase a ir hacia atrás, empezase como a reforestar ese burato. Lexos de ser algo que nos creamos que non se pode solucionar, todo o contrario. Nos o que queremos decir con este documental é que hai esperanza, que por riba do burato da mina hai unha reforestación e, sobre todo, que por riba desta vida que se está levando ahora en Caurel, mellor ou peor, pode haber un abismo de esperanza para Clara, pode haber un abismo de esperanza para toda a xente que sofre pola megamenería, que sofre calquer tipo de tropelía de dano ao ecosistema. Pagámolas como as paga o silicoso, tamén Pachi, tamén as paga o ecosistema, pero sigue habendo esperanza. Pachi, o noso silicoso, tuvo unha filla, hai unha semilla de Pachi que seguirá en Caurel, como hai unha semilla de esperanza para Clara. Non creemos que o Caurel este en vías de extinción, creemos que Caurel está en peligro e creemos que o mellor antídoto é unha boa cura, unha concienciación da xente e, sobre todo, que todos creamos e que todos esperemos deixar un mundo mellor para a xente que ven detrás nosa, sen dúvida. Bueno, grazas. Para cubrir o tremendo oco de Manuel Valcárcel, viñemos o resto da tropa. Estou acompañado de Alexandro González, un dos compositores da película. Bueno, creo que xa falei bastante, creo que Alex tivo unha labor impresionante, increíble. Formamos un equipo, non teño máis que pasarlle a palabra, creo que el vos comentará sobre a música, vamos a falar un pouquiño de como se grabou algún tema, bueno, sin máis, xa me enrollo o suficiente, moitísimas grazas. Alexandro González. Bueno, hola, boas noites, non me vou a estender moito. Simplemente vos quería mostrar unha cousa curiosa que non sai no documental, a utilizamos para un teaser. Por eso quero poñer un vídeo moi cortiño, tranquilos. Pero parece unha cousa moi curiosa e digna de mostrar, porque eu alucinei como músico e como compositor. Un día, estando no Caurel, dixeronme que nas covas hai unhas estalactitas que sonan, que teñen sonidos. Bueno, eu dixen, vale, pues vamos a ir hasta aí, pero nunca imaginei que podrían estar afinadas entre sí, e sí que están. Fomos aí, subimos hasta esa cova, leváronnos nunhos quads, fomos con un equipo de grabación de audio, eu cheguei aí, empecé a probar estalactitas e conseguí en nada, pero en 10 minutos encontrei 4 estalactitas xuntas que facían unha... non me acordo agora que armonía era, pero estaban todas afinadas no mismo tono, pues era un mi bemol, creo que era mi bemol ou algo así. Empecé a gravar aí, grabei un arpegio con esas 4 estalactitas e con eso fixemos unha composición para un dos teasers do documental. E nada, simplemente quería vos contar isto, decirvos que utilizamos os recursos naturais e tamén algúns recursos humanos, como a unha nena, a filla de Manolo, un amigo que tamén canta maravillosamente, tamén participou en outro teaser,
E nada, que o Caurel, que ten moitísima riqueza, se non o coñecedes, ide por aí, cando poidades. Vamos a ver ese vídeo, e depois vos a tocar unha canción e xa nos vamos, vale? Moitas gracias. Después de respirar el aire puro de las montañas donde me crié, mi cuerpo vuelve a ser tan libre como el niño que fui antes de ayer. Después de respirar el aire puro de las montañas donde me crié, mis constantes vitales vuelven a resurgir de sus cenizas una vez más. Todo vuelve a ser tan fácil como yo lo recordaba hace unos años, cuando todos corríamos unos detrás de otros sin saber a dónde vamos. ¿Y qué más da si éramos felices? ¿Qué más da?